a escola ou a sorte, aunque non todos pensemos, xa que moitos nenos e nenas non poden ir. Eles farían o posible para poder ir á escola e ter ensinanza e cousas que aprender todos os días. Non lle faría falta ter a mellor mochila, o mellor zapatos ou libreta para estar contentos e aprendendo na escola.